E aí, galera, tudo bom? Mais um Não Te Digo Nada, sempre com o auxílio dos grandes professores Paulo Mirais, de Ordes, na província da Corunha, e José Manuel Barbosa, que está falando de Ginso de Lima. Bom dia, boa tarde ou boa noite, professores. Tudo bom com vocês? Boa tarde, tudo bom? Beleza. Galera, seguindo a nossa sequência de topônimos e palavras da província da Corunha. Um abraço para todo mundo da Corunha e para todos da Galiza e a todos que nos assistem. Chegou aqui mais umas palavrinhas, mais uns lugares e quero tirar dúvida com os nossos professores. A primeira delas seria Mesia. Paulo José Manuel Barbosa, é Mesia ou Messia? Pois na Galiza pronunciaríamoslo como un S, non como Z. Sería Mesía. Non Medía, nin cousas similares, non Mesía. Então, se eu colocar dois S, eu vou pronunciar Messia. Pois debería aparecer con dous S para que as persoas de fora da Galiza que utilizan a nosa lingua saiban pronunciar correctamente o topónimo. Sí. E tem significado para essa palavra, professor José Manuel? Pois é unha palabra que me apresentou moita dificultade para achar cualquier tipo de etimoloxía. E sin etimoloxía tamén non podemos saber como se escreve. Deberíamos saber etimoloxía para saber se é ese simple, se é duplo ou cedilla. Ou mesmo se, non sabemos tamén. En principio, depois da pesquisa que eu acabei facendo, eu procurei nun dicionario de etimoloxía céltica e dame dúas palabras posibles con raíz en mesu. Unha delas, mesu, significa bolota. En Mesía podía ser un lugar onde hai moitas bolotas, por tanto, unha carballeira. Ou pode ser mesu, tamén escrito igual, mas que significa xulgamento. Mesía podía ser o lugar dos xulgamentos. Ou tal vez ambas cousas estexan relacionadas. Porque o lugar dos xulgamentos podía ser unha floresta sagrada, unha carballeira. Pode, sim. Entón, en cualquier caso, nos documentos na documentación que eu consultei, mesu ten duplo S en ambos os casos. Entón, podía ser tranquilamente esa palabra. Non teño coñecimento de outro tipo de etimoloxía. Pode habela, talvez eu descoñeza. Para a gente fechar esse ciclo da Corunha, dos topônimos e dos sentidos ortográficos, tem alguns nomes aqui que ficaram para o final dessa nossa série da Corunha, que eu vou tirar agora essa dúvida com os professores. Santizo, Boi Morto, Porto do Som, Ponte de Ume, Val do Dubra e Vila Maior. Paulo e José Manuel. Pois, como moitos topónimos galegos, portugueses, brasileiros, etcétera, son pois topónimos que están compostos por varias palabras diferentes, e a tendencia da normativización na Galiza é a unión das palabras. Supoño que en parte tamén por esa tendencia do Instituto da Lingua Galega a facer máis caso da lingua da xente antes do que outras cousas como a etimoloxía, etcétera, non? Esa tendencia a seguir a fala. Cando falamos, tendemos a ligar as palabras unhas ás outras, tendemos a unilas, de tal forma que, pois, boi morto, lémolo ou falamos rapidamente boi morto. Ainda que posteriormente saibamos que boi morto, que non é un caso dun topónimo somente galego, pois hai un boi morto tamén no Brasil que se pode buscar no mapa. É dizer, temos un boi morto que está aquí ao lado prácticamente da miña casa, que está indo para Xanceda, logo de Xanceda, a 10 km está boi morto. E logo no Brasil tamén temos un boi morto. E no caso, pois tamén, pois, Porto do Son, me parece por aquí, Porto do Son, podería ser, pois, facer tamén todo separado, igual que podería ser
que aparece aquí Pontedeume, podría ser Pontevedra, Pontecesures, Ponte como queiras. Há moitísimos topónimos que comezan por Ponte. Con Valdodubra ou Vilamaior. Vilamaior é unha parroquia daqui da miña vila, que de Ordes. Vilamaior é unha parroquia de Ordes, chamase, pois iso, todo o mundo pronuncia Vilamaior, mas é Vila Maior. Poderíase escrever separado, e a hora de pronuncialo, de lelo, pois sería o mesmo, porque tendemos a unir todo a hora de falar. Entón, pois nada, deixolle a palabra aquí ao noso compañeiro Barbosa para que nos conte ver de onde é que veñen estas palabras. Ok, vamos ver, de Mesías xa falamos. Insisto en que moitos destes topónimos son especulativos, outros coñecémolos, mas os que digo que son especulativos xa fican dito. Non significa que eu sexa aquí o que sabe todo e o que diga como ten que ser. Evidentemente non é así, non? Evidentemente tamén é certo que eu utilizo unhas fontes e unha bibliografía. A bibliografía na que me baseo é xusto de Xina Martínez Esteves, que como xa comentei anteriormente. Entón, a respecto de Santiso, ben, primeiro dizer que o tirso, T-I-R-S-O, era unha vara, un pau que tiñan as Ménades. As Ménades eran as seguidoras do deus Dionisos, o Baco romano, non? Esa vara estaba formada con edra, ou era, que se chama en portugués, tamén con a piña de piñeiro na altura e con vide, con pau de vide. Entón era un pau, entón ao redor tiña a era, ou edra, tiña a vide e na parte máis superior tiña a piña do piñeiro, non? E cando había un ritual das Ménades, elas deixaban a súa loucura e o seu desenfreno a festividade desa celebración. E co tirso batíanse as unhas as outras, mesmo provocando sangue. Ese tirso, escrito así, T-I-R-S-O, pasou a ser un nome de persoas, que pasou a ser tamén un nome de cristaos. Cando o cristianismo adoptou nomes clásicos, nomes derivados do grego, pois adoptou-nos a súa onomástica propia e chegou a haber un tirso que morreu por cristao, justamente por ser cristao, morreu torturado, martirizado polos romanos en épocas das perseguições. Ben, ese tirso, evidentemente, que nós herdamos é ese santo, que depois foi santificado, foi canonizado pola Igrexa e pasou a ser San Tirso. Mas falamos, penso que nuns destes programas, que a forma RS latina, non sei se falamos ou non, digo eu agora, dá ese duplo en galego-portugués. De tal forma que personam dá persoa, non? RS dá persoa, non? E tirso dá tiso, non? Entón, o nome en galego-portugués é tiso, non? Tirso. Tirso no español, tirso no castellano. Porque eu li aqui tiso. Sí, só com S. Duplo S, mas estou falando de etimoloxía con RS. Entón, en castellano é tirso. Hai Tirso de Molina, que é un autor famosísimo das letras españolas, non? Entón, tiso é o que nos dá a nós. Tiso, con duplo S, é un nome moito común tanto nas Asturias, en León, na Galiza e en Portugal. Xusto o espazo inicial na que se conformou aquela coroa galaica medieval. Era un santo moito cultuado, moito traballado, moito reverenciado naquela coroa galaico-leonesa inicial. Por iso, o maior número de topónimos relacionados con Santiso ou Santirso, Santiso de Abres, na raia no Eunavia, por exemplo, pois son en zona daquele espazo político, daquele espazo xeopolítico. E ven de aí, e teria que ser con duplo S, justamente porque o RS latino dá un S duplo en galego-portugués, igual que Ursum dá uso, de aí ven useira, mas que depois se relatinizou en urso para distinguilo do oso do corpo. Había o urso e o oso,
para distinguir o uso do oso, o uso chamóselle urso, para que non houvese confusión. Se hai que falar do oso do uso, pois hai unha especie de reduplicación. Entón, optouse por meter o cultismo e recurrir a urso. Por iso urso ten RS, mas todas estas palabras, pessoa, tiso, pésego, persicum, teñen ese duplo. Non? E logo, a respecto de boi morto, eu achei unha información dun profesor, Gonzalo Navasa, un profesor da Universidade de Compostela, que é unha persoa que sabe moito de etimoloxía, e falaba de que boi non é boi, ven de vados, de vau, un vau. Un vau é unha pasaxe nun río, non? Un lugar por onde se pode pasar, un vau. Ven de aí o vau dos mortos, ou o vau das pedras. Porque morto ou morte tamén significa, ten algo de relación con un lugar pedregoso. Entón, boi morto podía ser o vau das pedras, o vau dos collos. Eso tirado de Gonzalo Navasa, mas hai quen di que boi pode vir de Baudia, que significa victoria, de Benboudica, a chefa Isena, britona, que loitou contra os romanos, non? Boudica, Boudi, significa victoria, non? Pero a palabra morto, muro, mouro, podía ser tamén, podemos entender como a victoria dos mouros, non? Os mouros tiveron unha batalla cos seres humanos un día, e perderon, e cando perderon, meteronse debaixo da terra. Mas antes desa batalla final, na que perderon os mouros e gañou o ser humano, os mouros gañarían algunha batalla, non? Entón, aí ese lugar é onde os mouros gañaron a batalla. Iso acontece tamén na mitoloxía irlandesa. Os Tuatha de Danann, cando foron vencidos, meteronse debaixo da terra e a día de hoxe son un pouco subterráneos. Non? Iso sería o boi morto. Ben, o vau das pedras, ou podría ser tamén a victoria dos mouros. Podría ser cualquiera das dúas cousas. Como non podemos saber a ciencia certa, significa, o que si estou seguro que non é un boi que morreu. Eso estou seguro. Non é un boi, o macho da vaca, que morreu e ficou ali. Non. Ás veces a etimoloxía o que nos ofrece é miraxes, non? Parece que é unha cousa e non é a cousa, é outra. Totalmente diferente. E a respecto de Porto do Son, creo que falamos hai 3 programas ou 4, de que osa significa limite, fronteira. Porto do Son é o porto, o lugar onde está o grande limite, pois está en aumentativo, Porto do Son. Porto do Son, evidentemente, qual é o limite? O limite da terra co mar. E o mar, que significa? Cando vas para onde se pon o sol, aquela é a terra dos mortos. Entón é o grande limite. Non? O grande limite da vida e da morte. Onde se puña o sol, ali estaba o mundo dos mortos. E ali camiñaban as almas para as illas do Solpor, Avalón e todas estas illas dos mortos. Non? Entón, o grande limite, qual é o grande limite? O limite entre a vida e a morte. Non? Entón, a morte supón que deixamos a terra, nos metemos no mar e camiñamos cara ao sol. Ben, Pontedeume tamén ten unha etimoloxía moito curiosa. Eume, aí xúntanse dúas partículas. Unha palabra río, que no céltico antigo debe ser Abona. Temos aínda o topónimo Abuín, en Lugo, que é un topónimo céltico puramente, non hai dúbida ninguna, que significa río. Avión, avión e Avon en Gran Bretaña hai uns cuantos, hai bastantes. E a mí aquí está se me ocurrindo algún, riba d'Avia, Avia, a ribeira do río, non? Avon, Abona, significa río. E Dumni, do Dummi, significa lugar oscuro. O Abona Dummi, Aoa Dummi, Aume, era Eume. Entón, o Pontedeume é a ponte do río oscuro. Caralho. E oscuro por qué? Porque se alguén visitou as fragas do Eume, o Eume pasa por unhas florestas moito tupidas e no fondo non chega ao sol. Son florestas que non chega a luz ao fondo. E como están cubrindo, en tempo estaban cubrindo o río Eume era un río oscuro porque ele non chegaba a luz. Pois é o río oscuro. Este xa está, non sei se nos fica algunha, Vale do Dubra, penso que nos falta. Falta do Dubra e Vila Maior.
e Vilamaior. Ok. Pois, a respecto do Vale do Dubra, tamén nos aparece referenciado como unha palabra de orixe céltico. Dubria significa ven de Dubron. Dubron é regato, e Dubria é ali onde confluen os regatos. Entón, o Vale do Dubra é o vale onde confluen os regatos. Non? É o vale onde todos os regatos que hai polo redor van confluir ali, e o Vale do Dubra está perto do mar. Entón, estando perto do mar, eses regatos todos van parar ao río que pasa por ali, Xallas, que vai desembocar pouco máis adiante. E Vilamaior, eu penso que non debería ofrecer moita máis complicación. Penso que, a non ser que me sorprenda algo ou alguén, porque maior pode significar outra cousa, Vilamaior ten un significado moito diáfano, non? Sim, sim, É a sim. vila máis grande de todas. A non ser que haxa, pois, o mellor unha etimoloxía, como nos perdemos e non somos capaces de enxergar. Claro, claro. Que maravilha, gente. Paulo, o que você achou dessa nossa série aí dos nomes da Corunha, já que é sua terra, Corunha? Gostou? Não está mal, é muita coisa. Poderia-se falar muitíssimo, não? Olha, a gente teve nessa série aí muitas lições. E é claro que os comentários também foram importantes, né, para ajudar justamente a gente explorar os micros espaços, né, porque nós falamos, de certa forma, do nome dos conselhos, mas dentro desses conselhos tem as suas coisinhas menores, tem as paróquias, tem as aldeias. Então, daí que é importante que as pessoas nos alimentem com essas informações, que a gente possa gerar também informações sobre os nomes dos pequenos lugares. Pessoal, muito obrigado por nos assistirem, por comentarem, pela ajuda dos nossos professores que estão presentes, né? Porque sem eles não teríamos a evolução desse programa. Chegamos ao fim de mais um Não Te Digo Nada. José Unel Barbosa e Paulo Mirais, muitíssimo obrigado pelas lições, pelas aulas que vocês têm dado aqui para a gente, quem tem contribuído e tem conectado a Galiza com o mundo que fala a nossa língua. Falamos a mesma língua, falamos o galego-português. Valeu, galera! Valeu! Valeu. Um abraço e até o próximo. Tchau, tchau! Abraço! Tchau.